Bueno, boas noites a todos. A verdade é que un xa se empeza a acostumar a utilizar o modelo after hours nas minhas intervencións, porque sempre me toca o despois de comer ou a última hora da noite, da tarde, neste caso. Pero non quería esquecer unha cuestión que é moi importante. E eu creo que non podemos terminar esta sesión sin recordar que tal día como hoxe, fai 3 anos, ocorreu o pasamento dun dos grandes do Estado, do camarada, do compañero Marcelino Camacho, e que hoxe, como naquel momento e como ele sempre decía, ni nos domaron, ni nos dobraron, ni nos van a domesticar. E creo que ha caído recordar hoxe a un dos grandes da democracia deste país. E o traigo a colación porque, ademais, vamos a falar dunha nova estafa, dun novo atraco ao conxunto da cidadanía deste país. Tiven que escoitar fai apenas uns minutos desde esta tribuna decir a algún membro do Partido Popular que estaban concentrados os seus esforzos nas familias máis humildes deste país. E un, se non fose porque é mentira e porque unha desgraza o que fai o Partido Popular das familias máis humildes deste país, teria que botarse a rir ou a chorar con esta afirmación. E vou a explicar por qué. Porque vostedes, mediante a resolución del 7 de agosto deste ano, incrementaron o prezo das escolas públicas infantis deste país. Lo incrementaron de tal xeito que neste país incluso persoas que están por debaixo do limiar da pobreza terán que pagar por levar os seus nenos ás escolas infantis ata 93 euros dos seus netos. Si para vostedes isto é concentrar os esforzos no conxunto das familias máis necesitadas deste país, me gustaría que o explicaran. Os seus esforzos están concentrados en garantizar o negocio ás grandes empresas e ás multinacionais. É tanto así que hai un documento da propia Xunta donde se fala do nicho de negocio e da posibilidade de negocio para cubrir as carencias do sistema público para a infancia, para o ensino, para as garderías infantis, para as escolas de nenos de 0 a 3 anos. Eso é o que vostedes plantexan. Pero é tanto así que vostedes dicen que fan as cousas para que aquel que teña recursos pode pagar, que hai que explicar cal é o concepto para vostedes de ter recursos. Hai que explicarlo. E os vou a poñer un exemplo. Para vostedes, os que teñen recursos e poden pagar son os que, mediante este decreto, aqueles que cobran 400 euros poden pagar 50,59 euros, ou aqueles que cobran 266 euros con 30 poden pagar 16 euros, ou aqueles que cobran 1.065 euros que vostedes dicen que poden pagar para que atendan a seus nenos de 0 a 3 anos preto de 235. O que vostedes dicen nesa resolución é que unha familia deste país con rentas por debaixo dos 1.000 euros ten que poñer o 22% da súa renda disponible para pagar unha escola pública infantil. Si para vostedes é xustiza social, para nós iso é un atraco de primeira man. Un atraco de primeira man. É tanto así que un atraco que ademais vostedes utilizan isto como mera propaganda. E levan anos utilizando a propaganda para non decir a verdade sobre a situación das nosas escolas infantis. A primeira propaganda e a primeira falsedade que vostedes dicen é que dixeron en sede parlamentaria fai apenas 15 días que o porcentaxe de nenos que podían acudir e que as prazas disponibles ocupaban o 26% da poboación nesa franxa de idade en Galicia. E iso é falso, absolutamente falso. A Unión Europea recomenda que se chegue a un tercio desta poboación. Nos pedimos que sea parte do sistema educativo gratuito e universal a franxa de 0 a 3 anos. Pero que en Galicia apenas o 9,58% dos nenos de 0 a 3 anos poden obter unha plaza pública neste país. Por lo tanto, vostedes minten como sempre fan cando fan promesas e anuncios electorais. Eu quero recordar como no debate de orzamentos do ano anterior comprometían e falaban de que iban a destinar 90 millóns de euros a casas niño no conxunto do país. Donde están os 90 millóns de euros das casas niño? Eu non vi ninguna casa niño. As únicas casas niño que vin nas escolas infantis son as que utilizan para enseñar aos nenos como crían os paseados deste país. Pero os 90 millóns de euros que vostedes iban a destinar non aparecen por ningún lado. E máis,
Vostedes empezaron dicindo que iban a crear 6.000 novas prazas. Agora xa son 4.500. E se esquecen de falar que desas 4.500 unha parte importante son as que van mediante unha fundación de Amancio Ortega que podría cubrir o 100% de necesidades se pagara impostos neste país como debían pagar sin utilizar paraísos fiscais. Esa é a auténtica realidade. Pero se non lles chega esta manobra de confusión e de publicidade enganosa á cidadanía, a publicidade enganosa está perseguida. Vostedes deberían de estar perseguidos, primeiro por corrupción, a pesar de que Paula Prado non a vexa por ningún lado, ni siquiera no Concello de Santiago, pero tamén por publicidade enganosa. Por que publicidade enganosa decirle á cidadanía durante o debate do Estado da Nación que van a vostedes a facer un gran esforzo porque van a calar que o segundo neno das familias deste país que ganen menos de 30.000 euros non pagará nas escolas infantis? Saben o que significa iso? Que apenas 400 familias das 8.000 que teñen un neno nas plazas públicas se poden beneficiar desta situación. En términos económicos, preto de 36.000 euros. 36.000 euros é ese grande anuncio que vostedes poñen encima da mesa para os nosos nenos, para os nosos pais, para os nosos maiores que queiran ter os seus nenos e, polo tanto, llevalos a unha escola infantil. Pero é tan indecente, incluso pornográfico, se o comparamos con outras cifras, que eu creo que vostedes deberían de estar indignados co seu propio presidente que fai desto un grande anuncio. Vou a poñer dous exemplos que creo que son ben claros. O coste de asumir por parte da Xunta de Galicia o prezo deste segundo neno, insisto, son 36.500 euros. Case o mesmo que vostedes se gastaron na cartelería para cambiar o logo que había de Gal Escola a Galiña Azul. Vostedes gastaron máis en cartelería que en axudar os nenos deste país a ir a unha escola pública para 0 ou 3 anos. Pero é moito máis indecente se o comparamos co que vostedes se gastan nunha campaña para animar a procrear os galegos. Os galegos teñen que animarse a procrear porque non teñen traballo, teñen demasiado tempo libre. Pero vostedes se gastaron 640.000 euros para animar a procrear os galegos e despois adican 35.000 para que o segundo neno dunha familia poida ir a unha escola infantil pública. É unha tomadura de pelo absoluta. Unha tomadura de pelo absoluta. Fíxense vostedes, se gasta unha porcentaxe do 753% máis en animar os galegos a procrear que en darse a oportunidade de que esos galegos poidan elevar o segundo fillo a unha escola infantil. Por lo tanto, nos pedimos que deixen de ser hipócritas, que deixen de enganar, que deixen de utilizar este Parlamento para facer anuncios falsos e absolutamente ridículos para a economía das nosas familias. Que se vostedes queren que nosotros procreemos, que o intentamos moitas veces, al menos algúns, que o pagamos con eficacia se sabemos que os nosos nenos poden ir a unha escola pública. Se sabemos que lle poderemos dar de comer. E se non estamos na situación que, por exemplo, ao lado da miña casa, onde hai un establecemento de comida, polas noites, decenas de adolescentes se reúnen en torno ao colector de lixo para coller comida. Si eso eliminamos, é posible que nos animemos a entrar a incrementar a natalidade deste país. Porque vostedes teñen un plan de dinamización demográfica de Galicia, pero nese plan non contemplan a necesidade de emprego, non contemplan a necesidade de infraestructuras, non contemplan a necesidade de distribuir as infraestructuras polo conxunto de Galicia. Como é posible que cando vostedes falan de dar este servicio sean incapaces de atallar unha realidade e que os nenos do rural non poden acceder a estas escolas públicas? Os nenos de moitos sitios da costa tampouco poden acceder a estas escolas públicas, pero vostedes siguen enganando dunha forma absolutamente indecente. E nos desplantexamos, xa vai sendo hora de que se pagan normas de verdade e que se vaya cara ao camiño da universalidade deste servicio e de que chegue o consulto da cidadanía e que seña gratuito. Pero na mentras isto non é así, é posible considerar esas tasas. É posible incluso reducir esas tasas que foron brutalmente subidas xa o ano anterior. É posible, como se fai en moitos concellos de Galicia, asumir máis parte dese custo. Porque senón estaremos facendo o de sempre. Decir unha cousa e facer absolutamente a contraria. E que é o que están facendo vostedes neste tema? O que están facendo é que os nosos xóvenes, as nosas familias, as nosas parellas non poidan ter fillos porque non teñen capacidade para que ninguén se ocupe deles. E vostedes están condenando en primeiro lugar as familias a pagar e en segundo a aquelas que non poidan pagar a incrementar ese que vostedes chaman envellecemento activo.
¿Saben que había un envejecimiento activo de este país? Esos pensionistas a los que ustedes se quitan la pensión, que tienen que cuidar a sus nietos, porque el Estado no le da posibilidades de que tengan un lugar donde estén mientras sus padres trabajan. Así que les pido un mínimo de dignidad, un mínimo de corazón, si que les quede algo y apoyen esta iniciativa. Más nada y muchas gracias.